de la montaña, la comarca de Becerrea, pero y para el futuro de toda a provincia. Estamos diciendo... Temos que corregir todos esos erros. Eu vos podo asegurar que dentro da Xunta nos concellos e empezar a buscar e a topar nada máis e nada menos que menos gasto nos concellos e máis gasto nos ciudadanos. Temos que corregir o erro das contas públicas endebedadas e estamos traballando todos os días para pagar as 2.600... Onte, non fai moito tempo, onte, fai unhas horas, o señor Rodríguez Zapatero acaba de engadir unha máis. O señor Rodríguez Zapatero dixe solemnamente que miente como un bellaco aquel que se atreva a decir que el Partido Socialista ha hecho recortes. Son bellacos os 5 millóns de españois que queren traballar e non poden? Son bellacos os 500.000 galegos que se lle conxelaron a pensión por primeira vez? Son bellacos as 150.000 familias galegas empregadas públicas que lle baixaron o soldo un 5% por primeira vez? Son bellacos todos os cidadáns que aínda temos traballo e que non nos vamos a poder xubilar ata os 67 anos? Se cada un destos é un bellaco, eu tamén son un bellaco. Eu tamén son un bellaco. Sí, claro que sí, amigo. Claro que sí. Amigos, si teño claro que hai unha cousa moito peor que mentir como un bellaco. É mentir como Zapatero e gobernar como Zapatero. Eso é todavía peor que mentir como un bellaco. Todos os que paseaban o señor Rodríguez Zapatero en época de bonanza económica, porque aínda vivían das rentas da legislatura anterior, como había diñeiro, queridos amigos, era moi sinxelo. Con diñeiro, quen ten problemas económicos? Con diñeiro, quen non soluciona unha hipoteca? Pagándoa. Con diñeiro, quen non compra un coche? Firmando un cheque. Con diñeiro, quen non é capaz de pagar as deudas? Facendo unha transferencia. O problema é que cando se acaba o diñeiro, cando se acaban os aforros, cando ten deudas hasta as cejas, cando os bancos xa non che prestan máis diñeiro, entonces aparece a política. Cando un non ten ideas e acabou o diñeiro, empeza a profunda crise económica. Pero todos estos que querían traer o señor Rodríguez Zapatero, todos estos, agora, non o queren traer. Pero nos gustaría que nos dixeran os alcaldes socialistas de Galicia que van a facer unha política económica exactamente a contraria da que fixo o señor Rodríguez Zapatero. A que non o dice. E aqueles bipartitos a que os do BNG non lle quitan a concejalía de Facenda e de Economía os concejales do PSOE para dicir que van a facer unha política económica distinta dos do PSOE. Tampouco. Simplemente porque a política económica dos nacionalistas e dos socialistas son exactamente as mesmas. Chegou o momento de dicir cal é o futuro da nosa vida. Podemos facer máis por Becerrea. O 22 de maio, máis polos nosos empresarios, máis polos nosos gandeiros. Becerrea, do presidente do Partido Popular de Galicia e presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo.